Eu son Sara Somoza. Eu dedícome á creación escénica, entre outras cousas. Entre as cousas que investigo, que me interesan investigar, son, por un lado, as tensións entre ficción e documental. Por outro lado, interesame moito pensar no futuro, máis que nada dende unha perspectiva de, por unha cuestión de responsabilidade social. No momento no que estamos é necesario pensar un pouco a nivel estético en que cara a onde camiñamos e tamén en como todo o input estético que temos ao noso redor pode, de algún xeito, dirixirnos cara a lugares que se cadra, as que se cadra non quereríamos. Entón, investigo, creo e penso ao redor desas cuestións. Eu son Ismael Eirexas, e, fago máscaras. Comecei facendo máscaras, sobre todo porque estaba moi interesada en meterme no mundo do drag, do travestismo concretamente. Si que a min non se me dá moi ben a maquillaxe, mira que o intentei moitísimas veces, pero non se me dá ben, entón, de repente, achegándome e investigando xeitos de facer drag máis alternativos, xa en toda a península, din cos entroidos gallegos que, grazas a eles, foi como se materializou toda a miña, non persona drag, pero a miña práctica artística como comezou. Monxa Millo Sentinela é unha investigación escénica que desenvolvemos Saroña e eu ao redor das promesas, concretamente das promesas incumpridas. Todo isto parte do libro El tiempo de la promesa, de Marina Garcés, no que ela expón que existen tres problemas que articularon toda a historia da humanidade, que é a promesa da salvación, mobilizada pola religión, a promesa da protección, mobilizada polo Estado, e a promesa de acumulación, mobilizada polo sistema capitalista. Protexer a que? Ao mundo. Partindo destas tres promesas, nos collemos tres arquetipos. Por un lado temos a monxa, que é a promesa de salvación, por outro lado temos o sentinela, que é a promesa de protección, e por outro lado temos o millo para a promesa de acumulación. Paxaro. Entendendo que estes arquetipos están presentes na cultura popular galega, entón a nosa intención neste proxecto é pervertir estes arquetipos ca finalidade tamén de, desvelar ou ver de que xeito se desenvolven estas promesas e o seu incumprimento, e preguntarnos tamén, de algún xeito, que é o que nos queda unha vez que estas promesas xa non poden articular a nosa vida e o seu sentido. O que fixemos propiamente era buscamos cal era a indumentaria ou como ese corpo se presentaba ao mundo, tanto da monxa como o do sentinela, e buscamos tensionar polo significado propiamente do vestiario que ten cada corpo, e tamén polo que nos podíamos chegar a intuir ou podíamos movernos tensionando ese material, e tamén nese camiño buscar que cousas enjadir. Pois para nós foi unha gran sorte, porque a verdade é que ter a oportunidade de botar 3 semanas nas que o noso tempo e a atención van enteiramente a dedicarlle as nosas enerxías a este proxecto foi unha gran sorte, porque, nós normalmente andamos ao final unha ten que vivir e que pagar as cousas, e entón non adoitamos ter esta disponibilidade, e é verdade que non ter que facer malabares para poder facer as cousas realidade. Pienso que no hay modo mejor de describir a las gentes de esta tierra, a vosotros, que hoy me otorgáis, presidente, un reconocimiento. Ter un espazo que sexa única e exclusivamente para investigar e crear é algo que nos beneficia moito, porque o que estábamos facendo ata agora, o mellor dende decembro, era aproveitar
a miña casa, a súa casa, se alguén nos podía dar un espazo para algo concreto, para vernos mellor, etc. Entón, ao final, pois, xa ter un espazo diferenciado, que sabemos que isto é para traballar, isto é para todo o traballo que requiere esta investigación e a creación que acompaña, pois, era moi necesario. E, bueno, logo estas 3 semanas tamén foron moi boas, porque nunca o mellor estuviéramos tanto tempo así xuntos 8 horas ou días seguidas, e, bueno, estamos aquí en amor, compañía e sin matarnos, vaya, que iso é moi bo, vaya, é como comprobar tamén de que esas intuicións que tes pequenas, ese como pequeno enamoramento que pode haber entre nós dúas de decir, vale, vamos traballar xuntos, se isto funcionou aquí neste momento, pois vamos a seguir, que pode seguir, sabes? E vendo que pois que há un diálogo entre nós, e xa non só entre nós a contorna, que tamén nos aporta para a propia investigación, tamén para a creación. Eu creo que iso pode ser resumir esas 3 semanas. Estamos exactamente onde temos que estar. As monxas como a ti, crees na salvación? Onde vai tirar máis para isto é buscar esa mediación e os métodos para conseguirnos como o input suficiente para crear que ven despois no dese final do final desa espera e que ven despois no momento que te das conta diso, sabes? Que o traballamos aquí sensiblemente e sí que na peza ollamos tamén para ese futuro, pero sí que nos falta máis buscar como ese futuro pode ser tensionado. E despois, por outro lado, tamén hai unha preocupación que nós temos moi presente que ten que ver con poder facer as artes vivas unha disciplina ou unha serie de prácticas que sexan accesibles tamén a nivel popular. El que obedece la palabra nunca verá muerte. Negar a dirección de prácticas en contra del patrón. Y le temo que el